O novo centro para o Club de Remo de Cabo de Cruz suporá un investimento de 1 millón de euros. O retraso na construción do inmoble débese ao longo proceso de tramitación. Tal e como explicou o alcalde de Boiro, foi preciso reducir a servidume de costas e elaborar un plan de usos portuarios. Primeiro houve que arreglar o tema do deslinde de costas, da reducción de costas. Nos levou 2 anos, do cual se viron beneficiados o Corviño, Campo, Ribeira Grande e outro plan especial. En segundo lugar, houve que facer un plan de usos de portos que leva máis dun ano e medio. Se fixo o plan de usos de Cabo de Cruz, de Escarabote, de Bodeón e de Ancados, porque sería imposible, sen estes 2 primeiros pasos, facer o clube de remo na situación privilexiada onde está, que é onde estuvo sempre. En terceiro lugar, hai que tramitar, hai que facer desagregación de terrenos, unificación de terrenos, inscribilos no rexistro, pasalos a portos. Eso leva moitísimo tempo registrar, leva moitísimo tempo levar as parcelas a portos. Hai varios plenos entre medio. Dado que o procedemento administrativo aínda non concluíu, o Executivo optou por destinar parte da partida consignada a este centro á dotación de outros servizos básicos. Queda unha reserva de 600.000 euros á espera de que conclúan os trámites e se proceda a licitar o proxecto en futuros exercicios. Quedan 600.000 euros e digo que ainda é unha irresponsabilidade que queden, porque sei que non se van a utilizar todos. Entonces, cando se acaba un exercicio presupuestario, eu son dos que digo que os cartos hai que gastalos. Hai que gastalos en servicios, en outros servicios, alcantarillados, servicios sociais, cultura, deportes, non van a quedar ociosos. Senón sería o mal gestor dos impuestos que pagan os meus ciudadanos. De calquera modo, deixamos 600.000 euros, que iso moita xente non o sabe. Retiramos 400.000 para facer outras obras, e 600.000 euros é unha previsión que, ao mellor, hai moitísimas máis posibilidades que non se cumple, que se empeza a obra, pero non hai que pagar, porque é imposible, non? O alcalde criticou a polémica infundada que xurdiu en torno a este proxecto, que lembra, xa o PP levaba no seu programa electoral.